Nacional declarou que o Partido Popular é o barco pirata. Estamos ante os piratas do saqueo, os piratas do roubo, os piratas que fixeron da corrupción unha forma de vida, e desde Marea non estamos dispostas e dispostos a aturar o barco pirata nin un minuto máis. Por iso xa na xornada de onte a dirección de Marea acordou ofrecer os seus votos para unha moción de censura. É necesario censurar a labor do capitán do barco pirata, de Mariano Rajoy. Mariano Rajoy non é merecente de seguir nin un minuto máis a fronte dun goberno e a fronte dun partido que saquea os recursos públicos e está declarado en sentencia e se beneficia do saqueo dos seus corsarios, porque toda a cúpula do Partido Popular non podía ser ignorante do que estaba pasando e, ademais, a sentencia declarou que se beneficiaron do que estaba pasando, do que estaban facendo os seus corsarios. E en Galicia os corsarios do Partido Popular dese barco pirata teñen nome e apelidos, e o xefe deles, o corsario xefe deles, ten nome e apelidos, que é Núñez Feijóo. Por iso é necesario tamén no Parlamento galego, por iso é necesario no conxunto da sociedade galega censurar a actitude de Núñez Feijóo, censurar a actitude dun corsario que sabe, legitima e que desde logo, polo tanto, está ao tanto e se beneficia dos corsarios que materialmente foron os que puxeron as maus no que era de todos,